dos sitios este maravilloso, Torres de Altamira. Cousa bonita que mete medo. Exactamente. Eu que quería aquí en plan decir, bueno, quería sangre. é un la verdad que me cae de puta pena, bueno, estou con el pola conveniencia. As Torres de Altamira son as ruínas dun castelo medieval do século IX de estilo gótico. Este foi a casa matriz da familia dos Moscoso, poderosa familia que xogou un destacado papel na Idade Media na Gallaesia. Situado no municipio de Brión, os restos actuais estaban construídos sobre un antigo castro e foi arruinado en repetidas ocasións, incluindo nas revoltas irmandiñas. En 1917 aínda se seguía a sacar pedra da fortaleza, até que no 1973 foi adquirida pola Área de Patrimonio da Deputación da Coruña, que comezou as obras de limpeza e consolidación do que quedaba da antiga fortaleza. Hoxe estamos aquí con Minguante, o grupo que vende gravar o seu último videoclip para a súa canción Os gatos máis tolos de París nesta impresionante construción medieval e así. Hola Óscar e Miguel, que tal estades? Moi boas, encantados de estar por aquí. Encantados, moi ben. Moi ben, moi ben. Seguros, de Seguros, verdad. sin medo Non tens por que mentir, se estades mal podes dicilo. Alégrome que estedes moi ben. E sabedes tamén que está moi ben que a Área de Patrimonio da Deputación da Coruña coide de espazos como estes e faga posible este espazo, é así. Bom, a vosa música está así un pouco entre o pop e a música de autor, é así. Como definiríades vos as vosas influencias? Sí, eu penso que é un pouco o que estás dicindo. Óscar sempre tivo algunha banda máis de corte indie, tipo, eu xa levo 3 discos como cantautor, así que na intersección desas dúas cousas, pois creo que se atopa Minguante. Sí, estou totalmente de acordo. Queiras ou non tamén cando facemos as cancións acaba, pois, cada un influindo un pouco no outro, non? Sempre metes un poquinho de matices dentro das cancións do outro. Xa me consta a mí ter que facer calquera cousa, en plan, que se xo do canal este ou así, con outra persoa, e así non me imagino ter que levar o proxecto con outra persoa, así, porque claro, ao final todo o mundo ten gustos distintos, todos os mundos ten, en plan, influencias e bajaxes vitais distintos e tal. Sí, e que ademais neste proxecto de Minguante é un pouco todo 50%, non? Sí, Quero dicir, hai composicións de Óscar, composicións miñas, canta Óscar, canto eu, entón hai que ponerse un pouco de acordo sempre. Tamén esa negociación eu creo que lle dá un pouco de brillo. Sí, entendemos moi ben ese aspecto, non hai choque de egos, nin hai... Que aburrido, eu que quería aquí en plan estou con el pola conveniencia, pero... Pola pasta. Pola pasta. Xuntámonos pola pasta, como os Guns N' Roses e todo. Macarróns, espagueti... Bom, creo que algún de vos que é de Brión, non? Sí, son de Brión, sí. Que maravilloso consello, Precioso. Outra cousa non. Bueno, de feito é así gracioso, é así, porque a mí sempre me parecía así moi raro, en plan o de Brión é así, porque claro, a aldea onde son eu de Boiro chamase Brión, era como en plan, hai un consello que se chama Brión, tal así. Bueno, é que a miña concepción de Brión é un pouco en plan como a Ames, en plan urbanizacións para xente que traballa en Santiago. En parte pode ser, sí. En parte tamén. As Torres de Altamira somos ese cemento máis importante do Consello de Brión, é así. Por que escollechedes a canción esta dos gatos parisinos para facela nesta xacemento, nestas torres? Pois a verdade, sendo super sinceros, é que xa tiñamos a idea de facer un videoclip para esta canción. E finalmente, como apareceu este proxecto, pois fixémolo con sí, él, non? Cando sacamos o disco, sacamos o verán pasado, pois xa tiñamos, digamos, tres temas un pouquinho xa elexidos para facer algo visual, non? Non imos pensar máis. E que mellor para facer un videoclip da canción esta dos gatos parisinos que co apoio da Área de Patrimonio da Deputación da Coruña. Bom, como foi a rodaxe do videoclip? Así, moita inspiración histórica, moito frío, moitas ganas de sacar pedra para facer un muro como os teus de Banseiros. Pois a verdade é que eu creo que pasei bastante ben na grabación do videoclip. Pensei que íamos pasar bastante máis frío, na verdade. Pero non, estivo bastante ben, foi bastante divertido. Non vos colleu a chuvia? Non, para nada. Fixe un día tremendo. Pasounos un poquinho de todo. Primeiro apareceu-nos ali un grupiño de xente para facer yoga. Sí, para ter uns vídeos de TikTok. Don yoga, entón non estábamos grabando nun lado e víamos a unha xente con uns abanicos. Uns abanicos ali, veñeron onda nosa e tal. Logo apareceu a familia cavernícola. Sí, é verdade. Que era por Entroido, non? Aparecemos ali unha familia inteira disfrazada. Que facer tamén un photoshoot, Sí, algunha cousa íamos facer por ali. E logo se nos colou no plano un señor a sacarme fotos mentre cantaba.
Sí, creo que non vai aparecer no vídeo. Sí, pero no. Bueno, está ben como de forma anecdótica. Sí. A verdade é que estivo moi ben, tiñan moi claro o que querían facer, nos moi contentos con E iso. vos estes vos guiares. Sí. Nos somos guiadiños. Eu creo que hasta as pedras quedaron ali. Contenta. Na verdade é que ademais incluso tiveron así certas ideas de incluir partes de historia, ¿no? Da historia Sí. da canción, digamos, e quedamos moi contentos. Un plano aéreo, con dron e todo. Sí, por todo Todo alto. hostia, vai Non escatimaron medios, non? Vai desprezar medios, é así. Estivera xa antes nas torres, é así, que foi o que máis vos destacou delas? Sí, moitas veces estiveramos de feito, nós temos tamén incluso unha banda infantil con outra xente, temos un fragmento dun videoclip grabado aí tamén. Música miúda. Tamén nas torres. Sí, un cachiño só, pero sí. Aproveitades ben o patrimonio do Consello de Brión para sacar De feito, nos últimos videoclips, tanto da banda infantil como con Minguante, andan todos pola zona. Incluso fon a ver algún concerto por aí tamén que se fixo en algún momento. O máis bonito quizás daría, aparte, bueno, ves unha torre que ainda queda máis ou menos en pé, pois as vistas, non? Está nun sitio privilexiado, alo arriba, e tes unha visual ociosa. Claro, para eso os facían aí, para pipear que non pasara nada. Por aí. Xa podes ir pedindo unha subvención ao Consello de Brión. Con que nos contraten un pouco para tocar por ali, Xa non eu vale. penso que estaría ben. Xa por sea, pouco pedides. E a quen tomades como referentes ou influencias dentro da escena galega e así? Eu, bueno, sinto-me moi representado pola canción de autor, sobre todo feminina, que Ses ou Guadi Galego, cousas así. Eu tiro máis cara pop e cara rock, eu a mí gusta a Familia Camaño, Rose Ruxe, tamén me gusta moito Ses, Guadi Galego tamén, cousiñas así. Nós temos sempre un punto medio, porque claro, nós tamén agora nos preguntas tiramos para os extremos, non? Pero logo a mí tamén me gustan moitas das bandas que está falando Óscar, e tamén me gusta moito a música de autor, non? Sempre que me puxen a intentar, en plan, pensar como sería o meu proxecto musical, sempre dixo, pois a verdade que non sei, Claro. en plan, penso, dixo, bueno, gustaríame que fora así algo humorístico, tal, pero tamén me gustaría que fora así serio, solemne, tal, e despois gustaría, bueno, non sei. É complicado, ademais eu penso que a todos nos gusta moita máis música que a música que facemos, digamos, Xa. non? Claro. Todos comemos un pouco de todo. Ademais, de feito, outro día leí unha entrevista cun músico que me gusta moito e dicía que el nunca pasará de moda porque nunca estivera de moda. ¿No? Entón, eu creo que mi igual estamos aí. En plan, rollo, a música de autores así tampouco nunca ten así como un hiperpico sí, de tal, non sei que, pero claro, sempre hai xente Sí, que sempre está estamos. facendo, Sí, escoites un disco de 20 anos ou de agora nunca está de moda nin deixa de estar. É o pop sempre. Recomendades a visita a esta impresionante peza como é As Torres de Altamira, gótica, esta impresionante peza gótica, é así. Sí, a verdade é que eu sí, o que dicía antes Óscar, non ten unhas vistas espectaculares, así que vayan por ali, que saquen fotiños, que o traten ben, o patrimonio, eso sí. Eso. É un bo sitio para sacar unhas fotiños tamén, para subir ao Instagram e todo isto. Pode ser, pero como vai o protocolo? O sea, ti podes ir por aí e podes subir as choias ou, si, Sí. ou esta parte pechada? Sí, ou non, está aberta, o que, bueno, que non se suban as torres Tan ni poquinho- nada, por favor. Bueno, está ben aclararlo, así que plans, que vedes no horizonte do voso proxecto? Así, bueno, aparte de quitar este maravilloso videoclip nas Torres de Altamira. Pois agora, bueno, xa dixo antes Óscar que o disco sacamos prácticamente no verán do ano pasado, entón este verán seguiremos tocando moito, supoño. E nada, además aí nada gravamos tamén unha das miudiños sessions da Regueifa, así que supoño que en algún momento sairán. En algún momento, non estará a vosa man. Non estaremos na nosa man, pero seguro que en algún momento sae unha especie de grabación en directo. Sí, que buscamos tamén unha zona. E nada, preparar novo disco tamén despois do verán, supoño. Sí, xa, sempre estamos componendo cousiñas, que eso non... Nada, que veñan os conceptos de Minguante, que é o máis importante de todo. O asunto que vexan o videoclip que lles guste. E que nada, que estén atentos a nosas redes, sempre andamos a facer cousas. Non sempre, non paramos. Bueno, a ver, obviamente, nese paraxe paradisíaco como son as Torres de Altamira, obviamente todo o mundo que video videoclip vai quedar anonadado, abraiado coa súa beleza. Bon, moito obrigado por vir hasta aquí, e así, por pasar a penuria de ter que vir aquí a falar conmigo, e así, é parte do que firmachedes, e así, sinto moito. E tamén moitas gracias á área de patrimonio da Deputación da Coruña por poñer en valor o noso patrimonio e por facer posible este videoclip e este espazo, é así. Así que, bueno, moitos sobres, é así. Abure así, gracias por mirar esta cousa, chao. Chao. Está máis ou menos, non? Tento probar. Fugir